Poucos sabían da droga cando se lanzaron á rúa para loitar polos seus fillos. Non sabías que facer, non sabías que era a droga. Conseguiron logros impensables cando comezaron a unirse naquela década dos 80, con Carmen Avendaño como cabeza visible do que deron en chamar Érguete. Os inimigos eran poderosos, pero non dubidaron en enfrontarse aos narcotraficantes. No se reduce yendo a por el toxicómano a la calle buscando al chaval que trapichea. Pensamos que es mucho más profundo y uno de los medios es investigar cuentas corrientes de determinados individuos que se sabe que están traficando y que tienen unos ingresos muy importantes. Non tiñamos medo. O mellor era desenmascarar os traficantes daquela. Nosotros empezamos pidiendo el Pazo Bayón, todo, queríamos todo para nuestros hijos. Y no pensábamos que esto pudiese resultar de la manera que resultó tan bien. Cambiaron as tornas, educaron a sociedade. Aqueles homes que presumían de cartos e propiedades procedentes do narcotráfico pasaron a ser sinalados e avergonzados. Los traficantes estaban bien vistos. Y le daban trabajo a los chavales, y se hacían presidentes de clubs, y etcétera. Ellas, con su lucha, ayudaron a cambiar la forma de pensar. A esas personas tan sin escrúpulos, pues la sociedad empezó a verlos así. Alí estaban elas cando en 1990 se producía a famosa Operación Nécora, unha macroredada na comarca da Arousa que abriu o camiño na loita contra o narcotráfico e as organizacións criminais. Esas nais concentráronse ás portas da comisaría. Entre os detidos, nomes ben coñecidos. Laureano Oubiña Piñeiro, Marcial Dorado No xuízo, anos máis tarde, 52 persoas sentaron no banco dos acusados. Y recuerdo perfectamente en la comisaría de Vilagarcía de Arosa cómo las madres empezaron con sus escobas a barrer lo que era la droga y aquellos que comerciaban con la salud y con la vida de las personas. 40 anos de historia de Érguete que deixan na memoria imaxes como a conquista do Pazo de Bayón, pero que sobre todo conseguiron cambios fundamentais para as vítimas da droga. A conseguir os dereitos para as persoas con problema de adiccións, as reformas no Código Penal, que todo o mundo considerase isto como unha problemática. Cos anos, Érguete profesionalizouse sen perder a esencia e hoxe ofrecen programas de prevención, inclusión social e área residencial. Contan con 3 vivendas de apoio ao tratamento, 2 para homes e unha para mulleres, a única en Galicia. A inclusión engloba os servizos xurídicos e os programas nos centros penitenciarios. Tanto en Teixeiro como na Lama. Tamén temos un servicio de mulleres de atención a mulleres que están en situación de vulnerabilidade ou en risco de exclusión. Pero sen algo fan fincapé en a prevención e no traballo coa mocidade e as familias en distintas etapas. Buscan trasladar información precisa que axude a comprender os riscos das drogas e que tamén permita resolver as dúbidas das familias. O cannabis creo que sigue estando no número 1 entre a adolescencia, sobre todo é a que máis nos custa, a que menos perigosa ven, sobre todo polos seus efectos a nivel de saúde mental. Sen deixar de traballar ningún só día, nin perder os folgos, agora, 40 anos despois dos seus inicios, Érguete fai balance mentres a sociedade galega lle rende unha merecida homenaxe. Creo que non lucha unha nai por un fillo, Entonces eu seguincho luchando polos demais.